O Festival Clas Clas volverá no 2021 a Vilagarcía para celebrar a súa cuarta edición. O certame de música clásica trae a capital do Salnés a prestixiosos grupos e solistas cun amplo recoñecemento internacional. Dada a situación actual, a organización preparou o cartel tendo en conta as posibles medidas sanitarias. Y pensamos que la forma tiene que ser a través de agrupaciones estables que ya estén constituidas en origen y vengan aquí e interactúen lo menos posible entre ellas, ¿no? De forma que, en el caso de que evitando así cualquier posible problema que se pudiese producir, ¿no? O festival seguirá a proposta do prestixioso trío Guarneri de Praga, que este ano celebra os 35 anos de traxectoria. La única agrupación a nivel internacional que se mantiene con un elevadísimo nivel artístico desde sus inicios en el año 86 y que mantiene los mismos intérpretes. Moitas actividades que o festival realizará o vindeiro ano terán un carácter educativo. Baixo o lema Carpe Diem, a organización busca combinar a artistas consagrados con novos talentos. Desde Vilagarcía vamos a propoñer un festival baixo o lema universal de Carpe Diem. Novamente coa música como elemento de unión e con especial atención os artistas, aqueles xa consagrados que dirixen nesta ocasión o certamen e os máis nóbeles que os acompañarán no seu desenvolvemento. O festival tamén continuará abrindo as súas actividades e concertos aos novos públicos, un feito que quixeron destacar no Concello de Vilagarcía. Pois de tratar de buscar, explorar outro tipo de público que non está tan acostumado a escoitar música clásica e creo que ese é un dos principais méritos que tivo a edición de Clas Clas, que ademais de colmar a satisfacción de xente que xa lle gusta escoitar música clásica, que conseguiu que persoas que eran alleas a ese tipo de música se vaya metendo pouco a pouco. E calquer iniciativa que vaya a abrilo todavía máis, pois, dende logo, é unha gran noticia. O festival desenvolverase do 26 de xuño ao 4 de xullo. O nome de moitos dos artistas que participarán é unha sorpresa. A organización o irá desvelando nos vindeiros meses.